xente, Dios mío, tiña na porta da tienda, ainda non abrira a tienda, e xa teño por aquí. Hola María, que tal? Moi boa tarde. Como estamos, Lajo? Que tal vamos de domingo? Bueno, ahora xa vai a acabar, así que nada. Moitísimo ánimo, que xa solo nos queda unha borrasca aquí en Galicia, que entra hoxe á noite. Creo que esa entra hoxe á noite. E pois xa se acaba, depois xa podemos plantar depois xa podemos plantar de todo. Teño os pepinillos, hola, hola Jorge, que tal? Moi boa tarde. Espera, deixe-me quitar vos ao chisme este, senón éntrame os sonidos todos. Aí vai. Ai, que chea de xente, Dios mío, hola Monse, Inés, Jorge, hola, que tal, moi boa tarde. Que tal? Que tal pola Coruña? Mais ou menos o tempo como aquí, me quero imaginar. Que máis? Fátima, hola, aquí estamos como sempre, e tendes o cafeíño preparado? Eu acabo de botar aínda. Cas miñas ervas, teño ervas da miña horta. Erva Luísa, Melisa e manzanilla. E vos o vosso cafeíño, que tal? Hola, Juan Manuel, que tal? Deste, Ordes. Aí ao lado tamén. Café e pipas. Ti non eres de bizcocho, logo, ti eres de café e as conchas pipas. Pois que guai. Pois terásme cousas para contar, porque eu tamén un día de traer pipas e de solo poñerme a ler o que vos me dixades. Facemos un directo á inversa. Facemos un directo eu lendo solo o que vos me contades. Café, pipas, hola Margarita, que tal? Hola Susanita, hola desde de los Vigos soleados. Que vai a estar soleado en Vigo? Home, estuvo pola tarde, pero ahora xa vai a entrar o temporal. Unha semana movidita, eu tamén teño erva Luísa. Tese tamén salvia, esas cousas, tamén mola moitísimo. Como pela, eu ainda teño que deixar aí hasta as 7:30 ou así. Desde Ordes tamén. Tamén desde Órdenes, estades xuntos ou cada un está no seu aquel. Eu teño 6 pitos na cociña. É que fan os 6 pitos na cociña? Deixounos a galiña túas, tenos que meter para dentro, lá, para a cociña. Ai, meus probes, che, traemos para aquí, anda, que lles poña a Kikirika, que a Kikirika todo lle vai ben, a Kikirika é como a min, todo o que está por aí abandonado é para levar para a casa para criar. Así que traemos para aquí para a Kikirika. Desde Carballo, hola Feli, desde Carballo, hola, desde o Sabiñao. Onde é eso, Rosa? Onde é Sabiñao? Desde Alicante, moi boa tarde, Francisca, desde Alicante. Que tal está o tempo por alá, en Alicante? Está che bo tempo? Moito mola esa sarra. Xa sabes que sí, José Manuel. Esta xarriña mola moitísimo. Onte, non sei onde foi onte, vin un anuncio dunha tienda que enseñaba así os escaparates e tiña nun escaparate todo cerámica desta. E tiña esta mesma xarra ali a vender. Fiz unha ilusión dela e dixo, a miña xarra. O que pasa que esta é personalizada. Ai, que me pela moito, porque pon aí Nusca. Como me pela. Ola, unha consulta, los bancales. Perfecto, ao grano, que estar aí a saludarme de hora, deso nada. Os pitos teñen horas. Ai, que guai, son pequeniños. Mi marido pregunta cuánta zapata vasme ter que traducir. Non sei o que é unha zapata. Que é zapata? Non sei, non teño nin idea. De todos os xeitos, María, teño un vídeo no meu canal explicándoche pouquiño a pouco, paso a paso, como fixen os meus bancales, sin dúbidas. Pero, bueno, se me explicas o que é unha zapata, ao que lle chamades zapata, pois igual te explico. Bicos desde Gran Canaria, Manuela, por aí por Gran Canaria seguro que está a mellor tempo, non? Seguro que está a quentar o soliño e tal. Aquí estuvo un día maravilloso, genial, quentou o sol, e ademais fixo calor, pasamos dos 20 grados, ben? Pero agora xa está empezando a entrar a borrasca e xa está todo negro. Eu tamén teño outra pregunta. O grano, Sarai, dispara. Dispara porque non me digas que teño unha pregunta, ras, tipo unha pregunta e listo, porque despois
Zapata creo que son os pés do bancal. Pois mi bancal non tiene pies. Será a cimentación? O que lle chama cimentación? Non sei. Donde consigo os búlgaros de kéfir? En Huelva. A ver, sempre hai alguén ao teu lado, unha veciña ou un veciño, ou alguén que vai contigo, non sei, á piscina, á gimnasio, ou á yoga, ou no traballo, que ten, porque o ten moita xente. O importante é preguntalo en voz alta, para que a xente sepa que o estás buscando. Na túa rede social, en grupos da escuela ou en grupos que teñas de WhatsApp que teñan moita xente, pregunta, quen ten búlgaros de leite ou de ajo, bueno, os que queiras? Seguro que hai alguén ao teu lado que ten. E senón, a segunda opción sería compralos. Por internet, hainos, fijo. Pero, bueno, eu antes que... unha cousa que non se debería de comprar, de traficar con ela, eu pediríalla ao teu círculo de amistades. E dinos, José Luis, aquí, José Luis, desde Buenos Aires, Carai, moi boa tarde, José Luis. Saludos para todos, por alá e para o mundo enteiro. Pois saludos tamén desde aquí para Buenos Aires e para todo o mundo enteiro tamén, porque aquí hai xente do mundo enteiro. Hola, José Luis. Sí, é a cimentación. Vale, encantada de poder escoitarte. Eu tamén, María Juana, sempre. Me gusta moito ver os nombres da xente día tras día, quero dicir, voume quedando un pouco así, con nombre e apellido, se ten algunha característica especial, quero dicir, se solo pon, non sei, María, pois non sei, pero nombres característicos sí que me acordan. Onde anda Lolo? Lolo na súa casa, Lolo non vive comigo, Lolo vive na súa casa, está na súa casa. Pois si, hola María José Rodríguez, desde Oia, idolle facendo caso a Fátima, que xa se me olvidaba, de irlle dando o like, porfa. Xa sabedes que a vos non vos costa nada, o que pasa é que se vos olvida. Eu sei fijo que é porque se vos olvida. Porque se estades aquí é porque vos gusta. Se vos gusta non costa nada darlle o like, que non costa nada, nin cartos, nin nada. É o esfuerzo, mínimo. Así que todo o mundo a darlle o like. Se se refería á cimentación dos bancales, pois os meus bancales deben de ter como 20 centímetros de cimentación, máis ou menos, que lle fixen a coviña para poñer cemento e enriba dese cemento poñer os bloques, máis ou menos, como 20 centímetros. Desde Portugal, hola Carla, que tal, encantada. Fai unha ilusión especial que a xente me fale desde Portugal, porque como é un país que está aquí ao lado, que me costou moito entrar aí, porque dixeu mi má, pero mira, tendo seguidores de todo o mundo e non teño xente de Portugal, sabes? Que está pasando aquí? Pero, bueno, xa unha seguidora miña púsolle remedio. É a verdad que moi ben, que agora que hai moita xente de Portugal. Hola, buenas tardes, acabo de entrar. Acabas de chegar, acabamos de chegar. Acabo de entrar e ya le di a like. Moi ben, Isabel. Ves, Isabel ben cos deberes feitos, moi ben. Buenas tardes, acabo de entrar. Hoy he cogido un montón de habas del huerto. Supoño que serán, porque non estamos no tempo das outras fabas, dos favóns, habas tiernas, que lle chaman tamén. Bueno, en gallego ten como... Eu fixen un día unha recopilación dos nombres, debín de recoller que lle dixen á xente, como lle chamades vos na vosa terra? Madre mía! Solo en Galicia debín de xuntar uns 60 nombres diferentes e algúns nada parecidos entre uns e outros para referirse aos favóns. Iso é maravilloso. Vos vedes que idioma temos tan eterno que para referirnos a un tipo de fava temos 60 nombres diferentes. Iso é maravilloso. Iso é maravilloso. A verdade que os meus favóns están bonitísimos, vai moi ben, xa empezan a ter algo de vainiña, pero son moi chiquitinas, pero van bonitísimos. A ver se o vento de hoxe á noite que entra un temporal non mos tumba, que depende de onde veña o vento, pode cho romper todos. Gracias pola resposta.
Ai, pois se che respondí, genial, porque non sei se che respondí. Moi boa tarde, Susa Rilo, que tal? A min non se me olvida o do dedo arriba, moi ben, pero nunca me sale cando faço o directo, pero pa mañán teño pendiente, conta con el. Ah, vale. Que maravilla, teño pendiente pa mañán, cando volva a ver. Ela volve a ver o directo todo. Mi madre, menudo tostón, o teu xa é, eso é vicio, ver o directo todo outra vez, carai, non o faría eu nin de coña. Bueno, hola, Nusca, eu despois de comer, tomando un cafeíño á beira do río. Manolo, e logo a que hora comestes, Dios mío? Porque estas horas, ou moita fame, de onde eres? Ao mellor é que non eres de por aquí, Manolo, e estás en horas de comer, claro. Pois nada, comer á beira dun río está genial. E se agora estamos un cafeíño aí, pois unha maravilla. A min encanta ir comer á beira dos ríos. Bueno, a calquera lado. Na casa tamén, pero no monte gústame moito, moito. Cando tiña os rapaces máis pequenos íbamos bastante máis a menudo. Merendar, comer, gústame moito. A ver, que te está dicindo aquí Arito? Gracias, Arito Leo. Se pinchas nos 3 puntos de arriba, xa che sale o like. Ao mellor tes a pantalla como libre para non ver nada, pero é verdad que se remexes por aí, todo máis malo que pode pasar é que salas do chat, volves a entrar. Esperamos por ti, veña, esperamos aquí, non te preocupes, non temos nada máis que facer, que esperar, é listo. Entón, vas te entres e volves a entrar, é listo. A ver, o dedo non vexo, eu tamén fago ás veces, vexote días, veces repetido. Ola, dende Amoedo, fun a andar e cheguei correndo para chegar ao directo. Celi, entón se fostes a andar correndo logo. Pero iso está ben, así tamén espabilaste, estaba o tempo por aí, para ir a andar por aí. Mellor comer ao lado da playa. A ver, sí, estou de acordo. É máis para as persoas que non tendes playa cerca. Eu vivo rodeada de playas. Teño ao alcance dun tiro de pedra, non sei, como 30 ou 40 playas diferentes. Pero comer na playa non é unha das cousas que máis me encante, por culpa de que o vento, a area, que se che cae ao chan se queda o bocadillo para as gabotas, porque senón eu prefiero o monte. E a playa tamén, pero a pasear. Ola, Xavier, que tal? Moi boas, desde Pontedeume, eu tamén fun a andar polo monte. Eu tamén fun a andar, pero fun á mañán, levantime á mañán e fun a andar á mañán. Eu tamén aprendín o dos 3 puntiños, moi ben, pois moitísimas gracias a quen foi o que o dixo. Se pode echar en la compostera los citritíticos. Sí que se pode. A ver, o da composteira, bueno, o outro día fun á tele, o viernes, fun á tele e fun con un montón de cousas para explicar sobre a composteira, sobre como se composta, que é o que pasa dentro dunha composteira, por que se descompoñen as cousas, que hai que ter en conta, que se pode botar e que non se pode botar e todas esas cousas. O que pasa que, xa sabedes como é, que nun programa da tele en directo é complicado. Ten que ir o que ten que ir e listo, pero bueno, para iso teño o meu canal de YouTube, terei que explicar un pouquinho mellor. Xa teño un vídeo de como facer unha composteira, para empezar, pero sí que hai de facer outro vídeo que rápidas van as suculentas. As suculentas van lentas, as que van rápidas son as sucurrápidas. A ver se nos aclaramos. Vou ter que facer un vídeo explicándovos o concepto, cal é unha suculenta e cal é unha sucurrápida, porque confundídelas, eu xa sei que as confundides. Plantei os morangos e a ver se non nos mato. Como os vas a matar, Carla? Para matar as fresas hai que ser un asesino, en serio, que va, home. Genial, xa verás. Eu tamén te escoitei e vin na radio. Bueno, pois iso, que da composteira, non? Que é o que se pode botar e que é o que non se pode botar a unha composteira. Non vos liedes moito. Primeiro facédea e botádese de todo. O único que tendes que ter en conta é non facer capas demasiado altas de unha sola cousa. Pero, por exemplo, non, un día cortádese a herba ou os céspes e todo iso para a composteira, todo xunto non. Podedelo botar, pero tendelo que airear un pouquiño,
todos os días, porque colle demasiada temperatura. A composteira ten que ir moi ben aireada. Entón, se ides facendo capas e mezclándolle cousas tanto secas como verdes. É moi importante. Isto é super importante. É máis importante manter a humedad, a aireación e a temperatura conseguímola se non lle mezclamos as capas moi altas de, por exemplo, erva verde, porque a erva verde vai a fermentar. Por exemplo, a madeira ou o serrín ou así, non, non da mesma maneira, pero a erva verde sí. Entón, se botamos unha capa moi alta, iso non está ben. Pero tendes que ter en conta que dentro dunha composteira van a vivir miles de organismos, pero miles de bichos, bacterias, bueno, bichos que ves á vista, descompoñedores, de todo, vai a vivir de todo. E iso é bo, canta máis variedade haxa, mellor. O que hai que ter en conta é que moitos dos organismos que se encargan de descompoñer a materia, toda que botedes, necesitan carbono e máis nitrógeno. Vos non vos preocupedes por isto. O carbono vaise a aportar con cousas secas, pensadeo así, por iso fan falta cousas secas, e o nitrógeno vaise a aportar con cousas verdes, digamos, todo o demais, non? Sea erva, sean tonas de fruta ou erva cortada ou así. A grandes rasgos. Un día farei un vídeo explicando mellor, máis concretamente. Pero vos pensade iso, hai que poñerlle cousas verdes e cousas secas porque o necesitan os microorganismos para poder facer a súa digestión, digamos. E se ten demasiada materia de nitrógeno, vai a faltar carbono. Por iso tendes que botar sempre cousas secas e cousas verdes. Cousas secas dá igual que sean tipo leñosas, calquera rama que sea leñosa, ou se non tamén se pode aportar con serrín ou palla seca, ou así. E o outro é todo o demais. Eses son os dous bloques. Despois, as dudas de que vou a hacer os deberes. Vale, Jorge, un biquiño, veña, fai os deberes. Para a próxima, tes os deberes feitos antes de que sea o directo e así podes quedar un pouquiño máis de tempo. Veña, se acabas de facer os deberes de contado, ainda habemos de estar aquí esperándoche. La tele gallega se pode ver en internet? Recomendarías algún programa? Sí que se pode ver en internet, por suposto. E o programa este ao que vou eu, o Quen anda aí, está moi ben porque é moi variado. Son 3 horas, creo, de programa en directo. Falan de moitísimas cousas, falan con xente da aldea, con xente que é profesional ou non profesional, que fai cousas diversas. Imagínate un programa en directo de 3 horas e cada día falan, pois non sei, con unhas 20 persoas diferentes ou así, ou fan entrevistas e así. Está moi ben, é moi activo, é así. E de vez en cando, algunhas vamos ali en directo. Está genial, sí que se pode ver por internet. E estaba falando das cousas que botar, porque hai moita xente que pensa que os cítricos que non se poden botar á composteira. Sí que se poden botar, pero con sentido común. O que non podes facer é, por exemplo, todos os días botarlle á composteira 1 kilo de pieles de cítricos e non botarlle nada máis. Quero dicir, home, se lle botas outras cousas, pois está ben. O cítrico é unha cousa máis, non lle fai mal ningún. O que non se pode é nunca botar demasiada cousa do mismo. E os cítricos, é verdad, que teñen ao mellor, son un pouco máis ácidos, pero non van a influir tanto na acidez da composteira, e despois hai xente tamén que pensa, mi madriña, que as follas de eucalipto ou así. A ver, non son radiactivas. Podemos lle ter a manía que queiramos o eucalipto, pero non son radiactivas. Pódeselle botar, se non tes outro tipo de materia seca para lle botar, por exemplo, ti podeslle botar unhas tonas de eucalipto, que o eucalipto co vento pela se cambia a muda, non? De fora. Podeslle botar eso, ou podeslle botar unhas follas de eucalipto. O que non podes é facelo solo con eso. Pero a variedade
na variedade está a maravilla do compost. Pódese botar de todo. Desde que sabemos o dos troncos, non quedaron nas playas. Ai, Cris, tes razón. Sí, porque agora moitísima xente xa me di, cando vai á playa, di: agora vou á playa, ves un tronco e acórdome de ti. Sí, pois levo para a casa, porque os troncos da playa son bonitísimos e valen para adornar, para plantar plantas. Bueno, non calquera planta, claro, porque... pero son moi chulos. Como se enraíza a planta de jade? Fina. A planta de jade é un tipo de suculenta. Ao ser unha suculenta non necesita que espere a que enraíse para que ti a podas plantar. Ti a planta de jade, hai varios tipos, pero dame igual cal sea. Hai na que ten unha folliña plana en forma de gota de agua, que é super carnosa. Despois hai outra que se chama orella de rec, que é como se fora, son como tubiños para arriba, que fan como se fora un buratiño, fan como así. Bueno, igual, jade hai moito, pero non tens que esperar a que enraíse. Si vives en un sitio donde hai moitísima humedad e o queres poñer fora, está ben que cando cortes, ti podelo cortar ou darte así incluso ca man, porque rompe facilísimamente, dase o pau, pic, dase para baixo, e rompeche ben. Non fai falta que sexa con unha tixeira, non vai a esgasar, sabes? Non vai a romper mal. Rompeche ben. Se vives en un sitio onde hai moita humedade e o vas a poñer fora, é ben que o deixes pousado así na casa hasta que cicatrixe un pouquiño o sitio por onde o partistes. Porque así evitaste que poda, non sei, empezar a pudrir ou así, que é rarísimo, Quero dicir, o jade é unha das suculentas das que se dá genial. E nada, simplemente preparalle un sustrato que sea moi drenante, que non empose nada agua, se a terra que vas a utilizar é moi compacta, mezcla un pouquiño cunha area, ou con... botalle un pouquiño de arelita, ou perlita, ou, como se chama... como se chama, que é expandida, que é así como se fora... Bueno, terra de suculentas. Calquera cousa que lle podas botar que faga que a terra sea un pouco máis porosa, drenante. E simplemente pousas así o jade e listo, xa che nace. Xa, ti deixalo tranquilo que xa el se encarga de botar raíces. Con isto quero dicir que non esperes que o jade che bote raíz para plantalo. Planto e listo. Vive en Pontedeume. Pois nada, tranquila, ti así como cortes o cacho de jade, só podes... Eso, arcilla expandida, moi ben, María, moitísimas gracias, que non me salía o nombre. Pero mezclada, non fai falta que sea toda a terra de arcilla con arelita, con perlita, con... Non, un pouquiño de terra negra, e con esas cousiñas mezcladas xa está. Vai a aguantar da humedad e vai a axudar a terra a ser porosa, que é o que lle fai falta ás suculentas. Algúnas, porque as suculentas tamén se dan ben. A moitos tipos de suculentas danse ben a intemperie. Inventa algo cos plásticos e xa deixamos a playa limpa. Pois sí, que cada un, cando vai á playa, que leve unha bolsiña e que vai recollendo polo menos o sitio no que está, no que se vai a deitar, en vez de apartar os plásticos para o lado, que os meta nunha bolsa e depois levámola para o contenedor e xa está. Eso estaría genial. Arcilla expandida, moitas gracias, Arito Leo. Arito, vouche a declarar persona que vai a aclarar as dúdas todas do meu directo, porque xa antes tamén estabas explicando o do like. Nus, que xa botei os tomates, xa lle botei aos tomates o caldo bordolés, pero me dixeches que despois leite e bicarbonato. Si, pregunto, mezclar leite e bicarbonato e cando por litro de... Teño un vídeo no meu canal que o tes que mirar, porque míralo e xa che vou explicando todo paso a paso, cando botalo, como mesturalo, que tipo de bicarbonato, porque eu desde logo non recomendo para nada. Cada un fai da súa casa un pandeiro, Isto sempre o digo o que eu penso. O bicarbonato ten como se foran dúas partes. Unha, o bicarbonato
e a outra é como se fora unha base, unha cousa que hai que mezclalo bicarbonato para que se forme o que nós vemos, non? Que é como un tipo de sal. E o bicarbonato pode ser sódico, potásico, hai bicarbonatos a dar por saco, pero o que normalmente conocemos é o bicarbonato sódico, o sea, a base é de sodio. Eu prefiero o de potasio, porque o sodio a unha planta non lle fai falta para nada. Bueno, sí que lle fai falta, pero xa ten suficiente a terra que non lle fai falta añadir, para nada. E o potásico, o bicarbonato potásico, que agora é moi fácil de encontrar, fai uns anos non había maneira de encontralo, pero agora pasou unha cousa como da planta de peramelón. Ao principio ninguén sabía o que era, e eu penso que foi unha precursora, non sei se é precursora, se é percursora, bueno, da iniciativa de empezar a dicirlle á xente que pregunte pola peramelón. E agora, pois, xa veredes, dentro dun par de anos xa ten peramelón todo o mundo. Hai que plantar os tomates, os pimentos e peramelón. Pois co bicarbonato potásico pasa unha cousa parecida, que antes era difícil de encontrar, nas farmacias e non en todas, pero agora, a ver, o bicarbonato potásico botaselle a moitísimas cousas, non é algo que inventara eu, bótaselle, por exemplo, ao viño tamén, cando se está preparando o viño, non sei se é que cortalle a fermentación ou algo así lle axuda para neutralizar a acidez que ten o viño, sabes? Bótaselle, o sea, úsase, tomámolo, aínda que non sepamos. E agora é fácil de encontrar. Xa entrou alguén dicindo que falo raro. Nin lle fagades caso, home, se non quere estar deixada de marchar. Boas tardes, chegas a tempo. Sí, claro, Nieves, chegas a tempo. Trouxestes o banco de preguntas para preguntarme cousas. A mí me costou encontrar el bicarbonato potásico, pero ya lo encontré. Ademais, Ana, unha tocaya, en canto topas o bicarbonato potásico, normalmente ven por kilo, ou 3/4 ou así, en bolsas de 1 kilo. Tes para unha eternidade, porque o que lle hai que botar para prevenir, porque pode prevenir, axudar moito a prevenir fungos, sobre todo, hongos nas plantas, pero hai que botar de maneira preventiva, sabes? Sobre todo cando hai cambios de temperatura, cando vedes que fai calor, pero de repente ven unha nube e empeza a cubrir o ceo, vai a haber como unha borrasca, ou cando chove e de repente sale o sol e fai demasiado calor, sabes? Sempre que se usen cousas ecológicas e caseiras, hai que ter en conta que tes que estar encima, hai que estar moi encima. Nusca, é que non escoitaba ben. Vale. Mari Carmen, ti estás rara. Deixa de estar, home, non vos metades con ela. Eu fun comprar as frutillas e tamén había peramelón. En donde, Monse? A onde foches? É que agora a peramelón xa é máis fácil de topar, Agora xa... Moi boa tarde, Maruxaina. Sabedes o que é unha maruxaina? É un ente místico gallego. Se non me engaño, unha maruxaina é un tipo de... Estou confundida, sei que é un ser mitológico con forma de muller e non sei se é a que vive nas fontes ou a que vive no mar, que é parecido a unha sirena, pero non é unha sirena maruxaina. Porque hai unha que vive nas fontes, que se ponse na fonte a peitearse, así, e os homes que falan con ela, pois quedan prendados e quedan ali na fonte. Bueno, ten así un misterio. Hola, que tal? Moi boa tarde. O bicarbonato vale para botarlle as manchas negras que ten a naranxeira? Non. A ver, é que se non me explicas nada máis é complicadísimo. Aínda que vira unha imagen, sería dificilísimo dicirche, pois é isto, tiña que ser moi concreto, sabes? As manchas negras que ten un limoeiro, me imagino que son unhas manchas que, si é iso, explícame un pouco mellor. Da igual que sea, me encanta. E onde lo compras? Forma nas cooperativas? Si, fina.
nas tiendas onde che venden o pienso e o sulfato e todo eso, se o pides, podencho traer, sin problema ningún, traencho. Si queren, si non vaste a outro lado, pero si, nos sitios onde venden piensos e sulfatos e esas cousas. É un tipo de meiga. Non é un tipo de meiga, non. É unha maruxaina, é un ser mitológico que ten rabo, o sea, ten rabo, é como un peixe, pero non me acordo se vive nunha fonte ou se vive no mar. Pero bueno, alguén que mire por aí. A ver, onde teño as secretarias? Todas. Que me miren por aí. Iso negro debe de ser o mouriñón. Eu quero me imaginar que a persona que me preguntou sabes como podo plantar abacate? Aguacate. Pode ser con un carozo. Sí que pode ser, o que pasa que o malo de plantar un carozo que se dá genial, en 2 días empeza a salir a raíz e máis o aquel, dáse genial, con un xa che chega tamén. O malo de plantarlo así é que posiblemente despois tarde moitísimos anos ou incluso que non che dea fruto, que depois que o teñes que inxertar, porque se non hai arredor na túa bisbarra un outro árbol de aguacate que o polinice, os que se compran así, de carozo, non che van a dar fruto, ou vai xa tardar moitos anos, pero sí, pódelo plantar de carozo. Moi ben. É como unha serea, ves? Susa sí que sabe. O que non sei, eu xa sabía que era como unha sirena, pero o que non me acordo é se vive nas fontes ou no fondo do mar. As que teñen unha follo que é como unha grasiña, vale, Nieves. Vos é portuguesa, non? Son gallega, ao lado de Portugal. É outra terra, do país de España, non de Portugal. Como quitar el geranio, el negrillo. Non sei o que é el negrillo del geranio. Igual lle chamamos nós de outra maneira. Unha hermosa ninfa con cuerpo de mujer e con cola de pez. Eso sabía eu tamén. E que tiene envidia de las mujeres e de los marineros. E por eso atrae los marineros para... O sea, Arito, quero pensar que vive no mar, que non son as das fontes. Non me acordo. É como é? Moura. A que vive nas fontes é Moura, logo, non? Si. E a que vive no mar é a maruxaina. Como unha serea que engatusa aos mariñeiros, pero tamén avisa dos temporales. Bueno, depende de como a acolles. Se a acolles ben, e se a acolles mal, pois bota o barco ao fondo. Así que hai que ter cuidado das maruxainas. Que estaba contando, Dios mío? O da negrilla. A negrilla, a ver, realmente é un hongo que se produce por causa de que nesa planta, ou a mellor nunha planta que había ao redor, que é un pouco máis alto ou así, hubo pulgón. O pulgón segrega, o sea, anclase nos brotes máis tiernos das plantas, de calquera planta, dalle igual, absorbe a salvia da planta, e deso vive. O pulgón, digamos que a súa caja un mel, unha cousa parecida a mel. As formigas custalle moito, por eso, donde hai pulgón sempre hai formigas, porque van a comer o que excretan os pulgóns. Ese melazo que cajan os pulgóns fai que o hongo negrilla, ese que me estás dicindo dos limoeiros, fai que prolifere ese hongo, porque ven comer o que excretan os pulgóns. O sea, que é como unha cadena. Se tes negrilla, tú ves pulgón en algún momento nesa planta ou nunha planta do lado ou así. Realmente é un hongo que non é que lle faga moito mal á planta. Se non é moito, quero dicir, porque é como un hongo, pero só vai a comer o melazo. Que pasa? Que se é moito, o que fai é cubrir a superficie total,
das follas, o que te digo eu, se son poucas non pasa nada, e máis xa se vai solo, cando eso. Non é unha cousa que unha vez que a teñas que vai a máis hasta matar a planta, non é iso, como lle pasa a outros hongos, non? Que pasa? Que se a negrilla invade toda a planta, o que pasa é que non lle deixa facer ben a fotosíntesis, porque a cubre totalmente, é como unha grasa. De feito, ti podeslle tocar, non pasa nada, non che vai a facer daño na piel nin nada, tócaslle, limpas ben a folla, ti pasaslle así o dedo e esa folla límpala ben da negrilla, pero claro, non te vas a poñer a limpar un limoeiro ou un naranxeiro a limparlle así. Entonces, que lle podes facer? Un pouquiño de xabón potásico. Non sei se vistes algunha vez o vídeo que teño eu de como facer o xabón potásico para telo sempre á man. Olvídate do Fairy. Volvo a dicir, cada un fai na súa casa o que lle dá a gana, pero o Fairy non, porque o Fairy ten outros componentes, ningún tipo de lavavajillas, aparte de que ten colorante, porque os son verdes, amarillos, azules, o xabón non é dese color, o sea, olvídate de é máis son químicos moi agresivos que lle poden facer daño á planta. Entón, xabón potásico. Se non vistes o meu vídeo, telo que ir a mirar, recoméndocho porque vale para moitísimas cousas, e se non, pois colles unha palancana con agüiña quente, bastante quente, e colles unha pastilla de xabón potásico e mételo e daslle cas mans, e desfalo bastante, deixas que se desfaja hasta que a agua quede blanca, como se fora un leite desnatado, unha cousa así. E cando enfríes a agua, non ten nin que enfriar de todo, a ver, dependendo pa que planta, pero ti estásme falando que é un naranxeiro ou un acebo, que tamén os acebos suelen coller moito deso. Se é un tipo de planta desas que ten as follas tan fuertes e resistentes, podes botar incluso a agua estando templadiña. Metes a agua nun frus-frus, nun chi-chi-chi-chi destes, e botaslo, o xabón. Deixas que actúe e podelo quitar incluso ca manqueira. Nunca lle deas ao mediodía, sabes, porque dependendo do cantidade de xamón que lle botes, pois igual lle fai daño. E podeslo quitar ca manqueira, un chorreaxo de manqueira, e ao día seguinte outra vez, hasta que lo quites, podeslle botar 7 ou 8 días seguidos, e así, pois, quitas a negrilla. Que, repito, non é unha cousa que lle vai a facer moito mal, que non insistas hasta deixala a brillar, non é necesario. A negrilla, se é iso, o que che ten non lle fai tanto mal. Sempre fan falta 2 plantas de aguacate porque maduran en diferentes momentos as flores masculinas e femininas. Depende, porque hai diferentes tipos tamén de aguacate. Hai aguacates que van a botar o fruto na primavera, outros no verán, hasta o otoño. Non é que a mesma especie, senón diferentes especies. Sí. Yo tengo un aguacate plantado de un hueso, aún es pequeño, entonces tendré que poner otro al lado para tener frutos. Otro que non sea exactamente igual que ese, sabes? Si donde ti te has plantado o aguacate, alrededor, non sei, en menos de, non sei, de 1 kilómetro ou así, por non dicir medio kilómetro, porque senón igual é moito, pero senón os paxariños, as abellas, o vento e así se encargan tamén de levar o polen dun lado para outro. Se hai alguén que teña xa un árbol de aguacate grande, despreocúpate, porque a polinización hase de facer en algún momento. A ver... entendido, a ver... Ver mensaje. É bo momento para sementar millo na próxima... Ainda é moi cedo, Aldara? É moi temprano aínda. Hai que esperar, polo menos, eu non sei de onde eres, pero... Antes de maio creo que aínda é moi cedo para plantar millo. Ola, Nusca, un saludo desde Zurich. Me cago na chispa, nin un sitú no mapa, que longe. Que longe está. E que frío, non? Que por aí estará nevando. Certo o que dices do xabón potásico, moi eficaz contra o pulgón tamén, e inocuo porque non ten químicos. Certamente nunca usar Fairy, nin outro lavavajillas, é que eso, para min eses
eses remedios que dá así a xente sin saber o que... Non sei, botarlle químicos así a unha planta. Aparte que o xabón potásico vai a facer daño ao pulgón. Pero, por exemplo, as abellas non lle vai a facer nada, nada de nada, non lle fai mal nin as abellas, nin as mariposas, nin as mariquitas, nin as crisopas, non lle vai a facer mal ningún. Por que? Porque o corpo, o exoesqueleto dos pulgóns, digamos que está como por fora, non teñen unha piel nin un cascarón duro que lle proteja o corpo. O seu corpo está como exposto, é como se a súa piel non tuvera piel, teñen un corpo moi graso, como unha grasiña, non? Entón, xa non fai falta pensalo moito, quero dicir, se un bicho delicadiño, que non ten exoesqueleto por fora, que non ten caparazón, e ten a piel grasa, se lle botas un pouquiño de xabón, xa o queimas ao momento. Mira, hai xente que pensa que eso non é efectivo. Non, o que non é efectivo é como ti o estás facendo. Hai no que facer ben. E sempre digo, e non me cansarei de repetir, que os remedios que se dan caseiros, bueno, os que son efectivos, os que vos dou eu, hai que compensalos con máis dedicación, porque ti compras un produto venenoso para lle botar aos pulgóns e vainos a matar todos ao momento, ademais. Mata os adultos, mata os pequenos e mata os ovos. E de paso tamén mata as mariquitas, as mariposas, as crisopas, as abellas, os abejorros, os abellóns, mata todo, porque é un veneno, é un químico. E desta maneira, co xabón potásico, non lle vas a facer mal ningún aos outros, porque o xabón a unha abella o único que fai é mollala, ou pode lle incomodar un pouco, claro, sabes, tampouco non lle vas a botar directamente, pero porque unha abella, unha mariposa, unha crisopa ou unha mariquita vai a despois a pousarse no mesmo sitio onde botastes o xabón potásico, non lle vai a pasar nada, de nada, de nada, de nada. O pulgón vas a matar, por exemplo, como, a ver, o pulgón ten como un ciclo moi rápido de vida, non? Dependendo de cal pulgón sexa, porque hai como 500 tipos diferentes de familias de pulgóns, diferentes. Pero, bueno, xa vos dades conta, hai uns que son máis blanquiños, outros son verde clariño, outros son negros, outros son grises, hai outros que son máis ácaros, son como rojos, uns teñen alas cando son adultos, entón, poñen moitos ovos. E onde os poñen? No brote máis tierno, porque saben que a súa prole, cando sala dos ovos, necesita comer. E non se poden mover moito. Entón, poñen os ovos todos na puntiña máis nova do árbol. Agora, por exemplo, que están os masanseiros, todos os frutales que están empezando a botar brotes novos, van a encher de pulgóns, pero é que é normal. O sea, é unha cousa que non podes luchar pensando, joder, xa teño outra vez os frutales cheos de pulgón. Iso, só hai que enfrentarse a eles e xa está, pero quero dicir, eu quero que os saba. Iso quere dicir que na miña horta non hai uns químicos que os maten. É normal, o sea, se vives en un clima favorable para os bichos, van a vivir ali. Entón, poñen os ovos na punta e ti os botas o xabón, non? Botas o xabón potásico. Vanlos a matar, pero sí ou sí. Non parece que non morreron. Morreron. Que pasa? Que non matas todos. Por que? Os pulgóns, cando son adultos, teñen alas. Moi ao contrario do que pensa moita xente, que din que son as formigas as que van poñer os pulgóns ali arriba. Iso é mentira. Os pulgóns móvense, teñen alas, van de unha planta a outra voando. Non son as formigas os que os levan para ali, para a punta. Entón, se estás botando xabón, algúns pulgóns escapan. E os que quedan ali, mátalos. Que pasa? Que quedaron os ovos. Quedaron ovos de distintas postas. Imaginádevos, poñen todos os días ovos. E uns van a nacer hoxe, outros van a nacer mañán, outros pasado mañán. E que pasa? Que mentre o pulgón está dentro do ovo, por moito xabón que lle botes non o matas.
Por que? Porque está dentro do ovo, está protegido. Cando o matas, cando eclosiona o ovo e sale para fora. Entón, hai xente que pensa que non matou o pulgón porque lle botou o xabón potásico, non? Oxe, ou botoulle o solo 2 días. E botiño 2 ou 3 días e non matí. Sí que matastes, pero quedaron ovos por eclosionar. E van a volver a vir outros pulgóns a poñer máis ovos. Entón, tes que ser moi insistente. Tes que ter moita insistencia para matar toda a prole. E isto vai a pasar durante toda a primavera. Toda a primavera vai haber pulgón. É normal, respira fondo, conta hasta 10 a luchar contra eles, que é o que hai. E hoxe tiña dúas xeras, pusime máis contenta. Hasta me puxen eu, Inés. Hasta eu me puxen contenta. O mellor que podes ter nunha horta, bueno, hai moitísimos insectos que comen pulgón, moitísimos. Para min, os millores, as mariquitas, as xoaniñas, as crisopas, que hai anos que teño miles delas, o outro é o escarabajo soldado. Non sei se o conocedes, pero é unha pasada. É un bicho tan comilón, é que hasta é tan bo o escarabajo. Por iso que moita xente pensa que todos os escarabajos son malos. Non, hai escarabajos que son buísimos. De feito, a mariquita é un tipo de escarabajo. E o escarabajo soldado, bueno, de feito, se o ves e non o conoces, posiblemente penses que é unha plaga mala e que teñas gana de asesinalos a todos. Porque crece moitísimo, viven todos xuntos en comuna. É un tipo de escarabajo que ten como 1 centímetro ou 1,5 centímetros de largo. É delgadiño e afilado, é como delgado e largo, así. É color naranxa, totalmente. Normalmente, reconócelo, se non o reconoces por estas características que che acabo de dar, están sempre montados un enriba do outro. O macho son máis a da femia para nada. A femia baixa da planta para poñer os ovos no chan. E cando as larvas nacen no chan, incluso tamén se alimentan de ovas de caracol. O sea, comen ovos de caracol, tan pronto como teñen capacidade, suben para arriba para a planta a comer pulgón. E o único que fan é comer pulgón. E son moi produtivos, Quero dicir, se tes escarabajo soldado, podes ter en unha planta 200 exemplares. É maravilloso. De feito, andas por ali e pousanse, a ti non che van a facer nada. A ver, non che van a facer nada. Tamén che poden, ao mellor, morder un pouquiño, así, pero nin como un mosquito, nin por asomo, o sea, non che fai daño ningún. Os fabón están as follas con pintas e os troncos estánse poñendo castaño a que se debe. Eu tiño os fabóns e agora están as follas... Mira, Karina, os fabóns teñen unha folla super delicada, super delicada e tierna. Normalmente o pulgón do fabón é negro, totalmente negro. Pasa o mesmo que o outro, o sea, que todo tipo de pulgón, como che dixen, hai que insistir todos os días. Pero non lle podes botar o xabón pola mañán, nin ao mediodía, quero dicir. A mellor hora para lle botar aos fabóns é a tardiña para que pase toda a noite. Porque o sol, ou a incidencia, por moi pouquiño sol que sexa, aínda que lle botes agua, quero dicir, ti botas de agua limpa e tamén pode ser que lle fagas daño. Pero, se están castaños porque lle botastes o xabón potásico, non te preocupes que vai a remuxicar, o sea, vai a volver a coller vitalidade, vai a botar follas por outros lados. Esas son irrecuperables, porque ao mellor lle botastes polo día e despois doulle un pouquiño o sol e queimáronse, non pasa nada, a planta ten bastante vitalidade, vai a seguir brotando para arriba. Se o tronco tamén está castaño é que non se me ocurre nada, non sei, ao mellor algún hongo que eu desconoso, que eu tampouco non... Eu conoso moi ben as enfermedades que atacan na miña horta, e non todas, pero as da miña horta sí, e se non son enfermedades que se dían por aquí no norte de España ou que non as tuvera eu nunca na miña horta, non me interesan, é que xa nin as estudio. A ver, sí que me interesan porque digo, ai, mira que curioso, muller, que problema teñen aí pero non é algo que profundice nel como para poder axudar.
a enseñárvoslo como se fai ou así. Porque as formigas están a invadir os naranxeiros. Mari Carmen, iso é porque están cun pulgón. Os naranxeiros, limoeiros, e casi calquera frutal, agora mismo, en este mes, van a botar brotes novos. E ao botaren brotes novos, vai haber pulgón. Se hai pulgón, hai formigas. Isto é así. As formigas pódelas combatir tamén, pero as formigas van aos naranxeiros porque nas puntas hai pulgón. Teñen de comer ali. Senón as formigas non che suben a un árbol así, porque sí. Vamos a ver. A ver. Maricar, por que? Porque tienes pulgones. Moi ben. Eres do Barbanza? E cando podo ir á leira? Cando deixe de chover, porque hasta agora está chovendo tanto que, madre mía, pero bueno, non te preocupes que quédanos unha última borrasca que creo que entra hoxe á noite e xa acaba, despois xa nos chega a primavera de verdade. Teño un exame de abejorros no esterco e agora non o podo usalo. Pero iso é maravilloso. O que pasa é que, claro, buscar un sitio para poñer. Eu tamén os deixaría estar así. Para mí sería maravilloso que uns abejorros viñeran a facer o seu casotiño. Eu deixaríos, Non uso o esterco po ano. Total, así po ano telo madurado. É moito mellor aínda. Estaría genial. Yo soy de la Serra de Outes. Moi ben. Eu tamén. Son desas dúas de Serra de Outes. Moitas gracias. De nada, Mari Carmen. Bueno. E que máis? Desde Cáceres. Hola, Belén. Que tal? Moi boa tarde. E ti traes algunha preguntiña por aí, Belén? Ou tendes así algunha pregunta? Porque aviso que son as 9:10 e hai que ir a facer a cena. Un beso grande para tu mami, ello de dar. Aquí hai xente de Negreira, é hora de que se acaba a chuvia, é verdad. Os semilleiros pedindo auxilio, os meus tapados aínda tamén, porque destapinos aí atrás, pero outra borrasca, e tuve nos que ir a destapar, é tremendo. O deste ano é tremendo, chove demasiado. Bueno, vamos a ir atrasados en todo, pero que se lle vai a facer? Eu aínda non sementín as curcubitáceas, o tipo todo de calabazas, melóns, pepinos, as lufas, teño todo para plantar. Yo non tengo huerta, pero tengo plantado en macetas. Que guai, plantas aromáticas. Pero podes te animar, Jessica era, Jess Hargen. Pois, nusca son as 9. Non, son as 9:10. Dixen as 10. Quería dicir, son as 9:10. Os espárragos é moi tarde. Si, é algo tarde. O espárrago casi se planta mellor a finales de inverno ou no inverno, porque agora na primavera non é por nada, o que pasa é que empezan a brotar na primavera. Entonces agora, unha que non creo que os encontres para plantar. Pode ser que sí, que aínda os encontres así algúns tardíos. Se os encontras, plantos, por suposto, que non lle dé o soliño, unha terra un pouquiño ácida, pero xa tiñas que estar comendo espárragos, entón sí que é un pouquiño tarde, pero bueno, se os encontras pódelos plantar, porque o espárrago non é que o teñes que plantar todos os anos, está ben na terra dun ano para outro, non hai nin que levantalos nin nada, así que se os encontras. As suculentas queren moito sol ou moita sombra? Celi Extremadouro, é unha pregunta tan general que é imposible de contestar, porque suculentas hai miles de familias, miles de millones de especies, e cada unha ten unhas características. O sea, hai suculentas que non lle pode dar o sol nunca, sombra non, o sea, luz directa, non lle fai falta luz directa, de feito, dalle a luz directa e queimalas. Entón, hai suculentas que sí e suculentas que non. A pregunta é demasiado amplia.
Tiñasme que dicir que tipo de suculenta ou así, a ver, porque eu teño moitísimas suculentas plantadas á intemperie, as que soportan a intemperie e o sol directo, pero despois as que son de semisombra ou que non lle pode dar a luz, teño as que ter en outro lado, porque senón... mira, as que queren sol directo, se as plantas á sombra, vanche a estalotar. Estalotar ti tes a flor bonita, e de repente empeza a estirar, a estirar, a estirar, a estirar, e morre, claro, de agotamento, porque medras demasiado buscando luz. Eso é un asesinato. Pero esas polas ao sol e valle ben. E as que non queren sol, polas ao sol e queimalas. En 2 días teles queimadas, castañas. Entón, depende. Teste que, cando a compres, pregunta. Ou pregúntame a mí, ou mires en internet ou así. Hai suculentas que sí, hai suculentas que non. A alcachofa, como vai o seu cultivo? Comprei unha para probar, pero non teño nin idea. Mira, Inés, unha sola vai ser pouquiño, pero para probar está ben. Mira, a alcachofa vai a ocupar un sitio máis grande que un repolo, si se dá ben, quero dicir. É como un cardo, porque é un cardo, realmente a alcachofa é un cardo, como os que vemos na beira dos ríos, o que pasa que o seu cardo é comestible, non? Porque se aproveita mellor. Vai a ocupar un sitio bastante amplio, tens que botar estércol bastante, o sea, fertilizar ben, que non lle falta humedad, pero sin encharcar, porque ten unha raíz moi... Parece que non, pero ten unha raíz bastante delicada e podeche pudrir de contado, E nada, cando empece, vai a ter no tronco principal, vaiche a botar unha alcachofa, a máis bonita, a máis grande de todo, vaiche a botar no tronco principal, pero cando lle quites ou sin quitarlle aínda, vai a empezar a botar como polos lados brotes, que vai a botar alcachofas secundarias, o sea, que van a ser un pouquiño máis pequenas, pero iso non quere dicir que non estean boas igual, nin nada, Ti valas recoletando mentres non... todo verán, o sea, vanche a dar todo verán. E despois, no inverno, se non hai neve donde vives, que non sei onde vives, deixa a planta aí, pódala a mínima expresión, non a deixes grande, porque che vai a medrar, pois ao mellor podeche medrar como 60, 70 centímetros ou así, pode ser unha planta con unha envergadura bastante importante, deixalle sitio. Córtala e deixala, porque po ano volve a brotar da mesma raíz. Incluso para o ano, vas a ver que arredor da alcachofa vai a botar como varios brotes de alcachofiñas. Separas a terra e fíjaste, o sea, porque este é o tallo principal, e vai a empezar a botar como brotes pequeniños. Son moi delicados, ao mellor teñenche só 2 folliñas ou 3, cada filliño, logo, non? Esgasando para baixo, tirando do fillo así para baixo, vas a sacalo con relativa facilidade. Pero procura que lle veña con un cachiño de raíz ou así, sabes? Porque suelen estar pegadas á raíz da madre. Se tiras así fuerte, valo romper e non che vai a prender. Pero se o cortas con cariño e tirando cara abaixo, para que veña con unha raíz polo menos, préndelo. E para o ano vas a ter, pois, 7 ou 8 plantas de alcachofa gratis, de unha sola, deste ano. Eu teño un par de preguntas porque vanse pasando, volverei a facer a ver se as lé. A ver, Monse, estou pendiente, veña. Son as últimas preguntas as de Monse, que depois xa nos imos. A ver, Monse debe de estar escribindo, a ver se... O primeiro espárrago que sae vou deixalo para que faja... Non. A ver, se tes moitos, sí, pero se non podelos coller, non pasa nada. Non vai a morrer a planta. Por que se me morre a albahaca e os fresón? A ver, Monse, por que me morre a albahaca? Cando che morre? En que situación? Porque eu son médico, pero se non me das o diagnóstico concreto, non podo diagnosticar, Dios mío, porque me morre a albahaca, eu que sei. A albahaca hai que saber podala. Este ano prometo vos que vou facer un vídeo sobre como podar a albahaca para que se conserve durante casi todo o ano, hasta lá noviembre. A ver, a albahaca é unha planta que quere caloriño.
Teño dentro da casa, pero a albahaca quere luz, quere moita luz de sol, e moito calor, é unha plantiña noviña. Moita agua e pouca luz, seguro, Monse? Luz directa, a albahaca dáse moi ben fora. De feito, eu, cando plante agora os tomates fora, no medio dos tomates, sempre a albahaca. Sempre, sempre, sempre. Hasta agora non hai plantas porque é moi cedo para a albahaca, é moi temprano. Non é que sea temprano, pero é que este ano choveu tanto e fai tanto frío que non prolifera. A albahaca necesita calor, por iso ao mellor che morre, Hola, soy nuevo. Hola, Jairo. Moi boa tarde. Pero eso, que este ano vou a facer, teño unha semilla de aguacate en agua e xa ten unhas follas grandes e vou plantala xa. Sí, pero planta fora, protégea ben do vento. Ti tes que conocer a túa horta e tes que saber cal é o vento que vai a variar máis. O aguacate non che soporta o vento. O frío, a mellor, aínda vai podendo con el, pero o vento é que o daña moitísimo. O vento frío, o vento do norte ou así. Teno en conta, vale? Pódelo plantar, pero protégeo. Mentras é novo, o primeiro ano, os primeiros 2 anos, o seu primeiro inverno, no verano non pasa nada, déixalo así. Pero en canto empece a vir o frío, clavas de 4 estacas e poñe ainda que sea un saco ou así para protegelo. Un saco de plástico. No inverno protégeo do frío, porque non se leva moi ben. Despois, cando sean un pouco máis grandes, ten máis fortaleza, ten máis vitalidade e vai a suportar mellor os invernos. Pero telo que proteger os primeiros anos porque vai a sufrir moito no inverno, ao exterior, na intemperie. Pode ser porque lle botaba bastante agua. A ver, quere agua, o sea, a súa non ten que estar seca, non é unha suculenta, pero moita agua non. É o que necesita é luz, moita luz e moita caloriña, moita temperatura. Morreronme varias albahacas planté este año por el viento frío que hizo. A mí me murieron varias albahacas que planté este año. Claro, porque o vento, o frío, as albahacas, queimas. Pero este ano hai de facer un vídeo de como podala, porque hai que estar continuamente podándoa, porque a albahaca enseguida quere estirar para botar semillas. Entón, as sementes que as bote cando acaba o verán, cando ti queiras, haina que podar para que siga botando follas. Vos de enseñar, e máis de paso fago vos algunha recetiña con albahaca. Bueno, como di aquí a miña amiga Jess Hargen, que me dixo outro día como se chamaba, e xa non me acorda. Nusca, cuídate, pórtate bien e sé... Eso, pareces mi maestra de francés cuando estoy haciendo un examen. ¡Aló! ¿Por qué, Dios mío? Josefina del Bosque, ¿por qué? Bueno, pois nada, non temos moito vento, se pasa o verán ben, farei o que dis e cubrilo do frío. No inverno, No inverno sí. E se tendes un otoño moi frío tamén, pero claro, se eres do interior só tes que cubrir, pero fijo, 4 estacas alrededor, un saco, para que non lle dea moito o vento. É así. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, hasta aquí chegamos, unha hora xusta que venme por tin, que últimamente pórtome moi ben. Que teñades unha boa semana e, como digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices, pasadio genial. Nada, vémonos domingo que ven. Deica.